coñecimos as contas de Sogama do exercicio 2013 e nos, como Alternativa Galega de Esquerda, presentamos unha iniciativa que basicamente exixía que se devolvese o indebidamente cobrado dos concellos e se rectificase na fixación do canon. Por culpa do tempo das tramitacións parlamentarias, esa iniciativa non pode debatirse hoxe no pleno, pero presentamos esta que foi registrada en decembro de 2013 e que desgraciadamente mantén perfectamente a vixencia, porque acertamos no noso diagnóstico e leo a proposta de resolución. O Parlamento de Galicia insta a Xunta de Galicia que exixa a Sogama a presentar diante deste Parlamento de Galicia un novo plan de viabilidade unha vez aprobado o vixente vixente o novo marco tarifario e que teña por objeto, entre outras, o seguinte: impacto impacto económico das novas contas do novo régimen tarifario eléctrico, análise da débeda dos custos financeiros e proposta de medidas de reforzo dos recursos propios, de reducción da débeda bancaria e de transformación dos préstamos subordinados en capital. 3. Repercusión estimada nas contas da reclamación do Estado en relación coa clasificación da planta de cogeneración. 4. Impacto nas contas da entidade das medidas normativas contidas no proxecto de lei de orzamentos respecto da reclamación das débedas dos concellos. 5. Estudos procedimentos de contratación de suministros exteriores. E, segundo, instar a Xunta de Galicia a retirada da suba do canon contida no proxecto de lei de orzamentos para 2014 ata que se presente sexa obxecto de estudo o ditame de dito plan de viabilidade pola comisión correspondente do Parlamento de Galicia. E era tan anticipatoria que decía un parágrafo que, di así, trátase, por tanto, de evitar a toma de decisións erróneas contrarias ao interés xeral e que, de adoptarse como seu ou con ou sen aprazamento temporal, van a penalizar os concellos e o conxunto da ciudadanía. E, desgraciadamente, cumpliuse o que decíamos. As contas de Sogama do exercicio 2013 recollen unha situación económico-financeira moito mellor da que figuraba na memoria que acompañou a lei de orzamentos para 2014 e coas que se justificou o aumento do canon de recollida de residuos dun 33,5%. A Xunta de Galicia incluíu nos orzamentos 2014 unhas previsións de perdas de 4 millóns de euros, as que constaban no plan de viabilidade de Sogama, en as que se amparou para elevar o canon polo tratamento de residuos de 61,5 a 82,10 euros por tonelada. Pero unha vez que coñecimos as contas pechadas do exercicio 2013, obsérvase que as perdas quedáronse en 600.000 euros, é dicir, o 85% menos da caída de beneficios con respecto ás previsións orzamentarias. Ao mesmo tempo, e contrariamente ás previsións da Xunta, o resultado da explotación foi positivo, por importe de 1,7 millóns de euros, cando as previsións eran un resultado negativo de menos 2,6 millóns. Non só as perdas foron menores, senón que o conxunto da situación económico-financeira, tanto a longo como a curto prazo, é mellor que a presentada pola Xunta para justificar o incremento do canon. A realidade é que, durante a Xunta, presentouse no debate orzamentario unha previsión de contas de Sogama moito peor da real para justificar o escandaloso incremento do canon. Tamén, dende a Alternativa Galega de Esquerda, advertimos no seu momento que a suba do canon non obedecía só a reforma enerxética do Partido Popular do Estado, senón que estaba motivada tamén polo vencemento dos préstamos participativos en 2017-2018. E, ademais, a un proceso contencioso administrativo, un recurso interposto polo Estado actualmente en trámite sobre a reclasificación da planta termoeléctrica, acordo do goberno do señor Feijóo de agosto de 2011. Respecto a dúas cuestións, presentamos iniciativas, unha para que se ampliase capital e outra para esperar o fallo do Estado. Posteriormente, aprobouse a orde das renovables sobre a que se amparaba o goberno da Xunta para o incremento do canon e, até o momento, nin a dirección de Sogama nin a Consellería teñen informado do impacto desta orde nas contas e no canon do lixo, a pesar de que dita reforma legal foi invocada reiteradamente polo goberno da Xunta como a principal causa do incremento do canon. A vista das contas do ano 2013 de Sogama, decaen as causas e motivacións do incremento do canon de recollida e incorporado a disposición adicional 21 da Lei de Orzamento de 2014, razón pola cal só procede a anular e deixar sin efecto dito incremento, fixando a súa cuantía no mesmo importe que o vixente no 2013, e procedendo
a devolución aos concellos das cuantías cobradas en exceso. Ademais, exiximos que o Goberno da Xunta de Galicia presente ante este Parlamento os informes económicos sobre a situación económica actual de 2014 e o impacto real do novo réxime retributivo das renovables. Deberíase, polo tanto, modificar a disposición adicional 21ª da Lei de Orzamentos Xerais da Comunidade Autónoma de Galicia, anulando e deixándose en efecto con carácter retroactivo a suba do canon e que se ordene a devolución aos concellos a cantidade que proceda pola diferencia entre ambas cuantías percibidas por Sogama neste ano 2014. Tamén se debería presentar estes informes económicos financeiros e, sobre todo, o informe sobre o impacto nas contas de Sogama do novo réxime retributivo derivado da nova orde das renovables. Como xa antes dixen, por motivos dos tempos de tramitación, hoxe traemos esta iniciativa que foi registrada en 2013, pero como dixen antes, consérvase moi ben, e anticipaba que hoxe é unha realidade. Anticipaba que non se pode subir un cargo 33,5% paseándose nuns cambios normativos que nese momento non se tiñan aínda producido e dos que aínda non se coñecían os efectos. O lógico era agardar a aprobación do decreto de orde das renovables en función do seu contido elaborar o informe do seu impacto en Sogama e en base a iso si fixar o canon que correspondese. E que é o que pedimos nesta iniciativa que hoxe presentamos? Cae de caixón este procedimento para que fai política con honestidade, que non é o caso deste goberno. Porque xa anticipamos que, en que este goberno xuraba e presuraba que a única justificación da suba era a reforma energética, había outras razóns ocultas que a Alternativa Galega de Esquerda denunciamos: o vencemento da débeda de 2017-2018 por valor de 25 millóns de euros e unha sentencia pendente por unha decisión errónea do señor Feijó de cambio de reclasificación da termoeléctrica. E ainda encima, por razóns que descoñecemos, ainda nin a Xunta nin Sogama se dignaron a trasladarnos o informe do impacto desta normativa sobre o canon do lixo. Como é posible que ainda a nova conselleira non fixese público isto ainda, ou o conselleiro de Industria? Que teñen que ocultar? Que tiñan que ocultar? Pois probablemente o que tiñan que ocultar é o que hoxe coñecemos, que todo era unha gran mentira. Tan sumisos e obedentes que son coas grandes empresas como Gas Natural e tan despreciadores do Parlamento Galego, dos concellos, incluso dos gobernados polo Partido Popular e da cidadanía. Créense no dereito de incrementar o 33% do canon do lixo para beneficiar a unha empresa como Sogama e nin siquiera dar explicacións. Non só opacidade, isto non é só opacidade, senón tamén arrogancia. O presidente da Xunta de Galicia ven de afirmar que a suba do canon estivo ben feito e que nada de iso de devolver o indebidamente cobrado. Este é o colmo da desfachatez ao que xa nos ten acostumbrados. Se se confirma esta intención de non devolver o indebidamente cobrado, a Xunta de Galicia estará amparando o enriquecemento injusto de Sogama á conta da cidadanía. Por iso, o que faría un goberno honrado que goberna para os cidadáns é que, unha vez que se coñezan todos os condicionantes que van influir no prezo, elaborar un novo plan de viabilidade e axustar o canon realmente xusto, devolver o dinheiro aos concellos e, polo tanto, a cidadanía. O contrario é un roubo. E xa que as grandes empresas nunca dubidan en reclamar iso que se chama o restablecemento do equilibrio financeiro, os cidadáns tamén reclamamos que se restableza o noso equilibrio financeiro, que neste caso está a favor de Sogama nestes momentos. Nada máis e moitas gracias.